sean. Pinga de lúa, veizos escuros, ven a miña procura. Que fas nas terras de Barzán? Este é o meu cumio. Estou na procura da trave de ouro. Non pasarás a prova. A cobiza é o mal dos homes. Os teus ollos soberán escuridade. A tua alma queimarás en o purgatorio ata o final dos días por toda a eternidade. Que son estes berros e este escándalo? Vai vir a buscarvos o home do saco. Que contas son esas, abo? O home do saco non existe. Abo, non empeces con esas historias de tesouros agochados e cidades asolacadas. Son un rollo. Increíble. Non tendes interese por nada. Existen moitas cousas que descoñecedes. Os trasnos, as meigas, os demos. Meu abociño, esos son contos de vellos. Son lendas que vos inventades por aburrimento. Aquí, illados no medio das eiras e dos bosques, non tedes outra cousa que facer. Calade. Que non temos outra cousa que facer. A dormir. Ala. Sabed unha cousa, cativos. Escoitade moi ben o que vos vou dicir. As palabras, as verbas, son a maxia dos pensamentos. O que eu vos transmita pode converterse en algo máxico e poderoso se vos queredes. Pero tamén pode ser moi perigoso se vos burlades ou sodes malintencionados ca vosa sabedoría. Entendes? Que ten unha máxica e poderosa esas historias? Conta a lenda que houve un tempo cando os animais falaban. No que os trasnos, as mouras, as meigas, algunhas bruxas e diaños, entre outros seres fantásticos e máxicos, andaban a enredar cos homes. A mágoa foi que moitos deles tiveron que fuxir. O alén da máxia. Outros quedaron esquecidos, ou aturándose os uns aos outros, ou esvaecéndose no aire, na auga, no lume, nas persoas. Preto de Barzán, na Fraga, agochados as miradas dos humanos e de perigosos diaños, un grupo de trasnos espera cada noite para inventar mil falcatruadas e oír as fabulosas historias do seu mestre, o mago Mouriscán. Aló, onde remata a terra e se converte en auga. Onde o día se converte en noite, atópase a zona prohibida. O lugar alén da maxia, onde todo é posible e aínda máis. Ningún de vós oístes. Ningún debe abandonar estas terras. E moito menos chegar ao final do bosque e cruzar os valados de pedra. Sabedes ben que a miña maxia e a miña sabedoría
nada poderían facer máis saló dos meus dominios. Unha vez pasados os balados de pedra, estaríades sós meus xoves aprendices. Pero, se algún de nos conseguira chegar ata a árbore da sabedoría, sí, obtería todo o poder para transformar en pedra a ese meigo dos bosques. Podería facer o que quixera con tan só desexalo. ¡Silencio! Non ides facer nada disso. Non só non andaría na vosa procura o meigo, senón tamén outros seres escuros que se agochan nas profundidades dos bosques. Pero xa está ben de historias. Hora de dormir. Mañá esperamos outro día de estudio. Hanse de catar esas misericas do que son capaz. Eles non me coñecen ben. Van ver. Estes non son lugares para perderse. Que te pensas, elfa dos bosques? Se non chegas a determe, houberalle zoscado ben a ese mouro. Está ben, está ben, creocho. Agora que xa recuperaches forzas, coido que vai sendo o tempo que volvas cos teus. Non crees que estarán preocupados? Tanto me ten. Xa che dicen que teño cousas que facer nos bosques sagrados. Se ese é o teu desexo, podo acompañarte. O meu pobo vive non moi lonxe dali. Ainda que non sei que se lle perdeu un trasno como a ti ali. Ese non é lugar para os teus. Iso quen o di? Ti? Pois se tanto te interesa, has de saber que vou na busca da pedra da sabedoría. Non sei que é tan gracioso. Nunca vira un trasno tan parvo, nin con tanto valor. Silencio. Imos. Que ocorre, mestre? Demos. Parece que atrae esos problemas. Eu! Coido que chegamos ao fin do camiño. Ti es el louco, verdade? Coñécelo, Blanca Flor. Un bello amigo, o mago Mouriscán, co que contraín hai anos unha eterna débeda, pediume que protexera ata onde me fose posible a un dos seus mellores e tamén impetuosos aprendices de mago. Mouriscán. Non é boa idea ficar nestes bosques no medio da noite, mas eu os protexerei. Mañá partiredes volos dous de volta ao voso fogar. Pero, Blanca Flor, eu teño que chegar hasta os sagrados bosques.
Non podo voltar ao meu fogar sin a pedra da sabedoría. Xa louco. Atopar a pedra non significaría o final do camiño, máis ben sería o comezo de algo que nin ti podes imaginar. Tes que estar ben seguro do que queres. Quero obter a pedra da sabedoría. Que así sexa. Esperaba a vosa chegada. Xa louco, Alaina. Blanca Flor avisoume dela. Entón, xa saberá lo que veño buscar. Ben o sei, xa louco. Pero debes saber tamén que aínda que obteñas a pedra que habita nas miñas entrañas, terás que demostrar a longo do camiño ser digno dela. Antes de poder usala con a toda a súa masia. Pero, como demostrarei? Camiño alén da masia. Ti e más Balaina, coñeceredes o modo. Pero, eu non podo ir alén da masia. Teño que volver cos meus, eu non... Balaina. Ben sei que durante estes longos anos botache de falta os teus. Pero antes de rematar co teu desterro, tes que cumprir con unha fada selada desde o día en que naciches. O teu é acompañar a xa louco a talenda masia. Agora marchade. A vosa fada e o voso destino espéravos. En cada pedra, en cada pinga, en cada son das escuras noites, en todos os raios de luz, agóchanse os segredos do que fomos, do que somos e do que seremos.